é de todos e de todas sabido que si estas movilizacións, que si as xornadas de folga, si as concentracións da semana pasada non se tivesen producido, hoxe non estaríamos cos pequenos e totalmente insuficientes e arbitrarios logros que vimos de conseguir co incremento de profesorado en secundaria. Eu creo que todos e todas sabemos que todas as accións que se levaron adiante no campo sindical, tamén por parte do profesorado directamente nos centros, de moitos equipos directivos, si esa presión social non se tivese mantido nestas últimas semanas, hoxe en día non estaríamos falando dun incremento de docentes como que se produciu na educación secundaria, no bacharelato en FP e que permiten que en algúns centros se teñan unhas condicións mínimamente dignas. Pero todos e todas somos conscientes de que esa situación non é unha situación xeralizada, non se tratou a todos os centros por igual, non se trata a todas as etapas educativas por igual, houve unha inmensa arbitrariedade por parte da Inspección Educativa e da Consellería, hai centros que prácticamente teñen prácticamente todo o que solicitaron, hai outros que non teñen nin a mitad do profesorado necesario, hai moitos centros que, malia a acreditar as equipas directivas que tiñen espazos suficientes para facer desdobres, foron obrigados os centros a recorrer a unha semipresencialidade para cal non hai ningún tipo de plan nin de preparación. Todos e todas sabemos que a semipresencialidade non se pode dar da noite para mañá. Estamos asistindo xa, coñecemos xa plans individuais de cada centro en donde se indica ao profesorado que vai ter que atender simultaneamente o alumnado que ten presencialmente na aula e a aquel que vai ter na aula virtual, incluso por escrito con recomendacións e indicacións de que teñen que atender tamén as consultas que faga ese propio alumnado a través da aula virtual, simultaneamente o tempo que ten para dar clase. Evidentemente, é unha barbaridade. Como é unha barbaridade o uso das mamparas, senón se recorre ao metro e medio que todas as indicacións estatais e internacionais recomendan. Pero tamén é unha barbaridade obrigar o profesorado que forma parte de grupos vulnerables a que se teña que incorporar sí ou sí aos centros e a estas alturas aínda non haxa resposta por parte dos servizos de prevención ás solicitudes que se fixeron. Evidentemente, os logros conseguidos son insuficientes e iso non nos pode levar a sermos cómplices da decisión da Consellería de Educación de seguir para adiante nunha falsa normalidade na que, desde logo, as asociacións sindicais nin somos nin seremos cómplices e demandamos de todo o profesorado esa unidade necesaria para seguir denunciando nunha fase que é máis complicada, porque é a fase de cada centro. Dademos de conta que unha vez que se inicia o curso escolar, por iso entendíamos que era fundamental facer todas as mobilizacións no arranque do curso, a partir de aquí o conflicto levase a cada centro e é moito máis difícil darlle unha resposta sindical no seu conxunto. Pero creo que todas e todos, profesorado, equipas directivas, sindicatos, temos que estar encima de todas as irregularidades que se cometan, denunciadas e que socialmente se coñeza que esta situación é unha grave irresponsabilidade a que nos obriga a Consellería. Deamos resposta, non descansemos e teñamos moi claro que nin coa saúde, nin coa educación se debe xogar. Moitas grazas, obrigado.